Bos días, xentes do redor. Hoxe, nas miñas lembranzas desde o meu recuncho de Trevinca, tentarei poñer voz a dous pequenos poemas da poeta ourensana Yolanda López, que nos regalou no número 7 da nosa revista. Trátase de Salaio de Mapoula e de Mar de Cristal. Salaio de Mapoula. O tacto da mapoula é fráxil, como o murmurio dos oboes tecendo almas. Mais hoxe, o teu vermello é estrela lustrosa que me afoga na gorxa do alarido asiático. Mar de cristal. Auga, espuma na memoria, burbulla etérea rubindo pola superficie acústica, a transparencia gris erguéndose fugaz, como a fervenzas ceibes na liberdade efémera en movemento. Gracias, Yolanda.